Con estas dúas detencións, a Garda Civil dá resposta á vaga de roubos que nos últimos meses veu xerando unha certa inseguridade nos locais de hostalería da Pobra. As forzas da orde lograron a súa identificación despois de realizar unha minuciosa investigación. Impútanse alo menos 5 delitos de roubo con forza e outros 2 en grao de tentativa. Segundo informaron fontes policiais, trátase de 2 vellos coñecidos das forzas da orde, con numerosos antecedentes anteriores por causas similares. O total do subtraído polos feitos delictivos ascendería a uns 1.300 euros, ademais de gran cantidade de bebida e comida valorada en máis de 3.500 euros. A Garda Civil tamén lle imputa aos 2 prendidos un roubo con violencia e intimidación cometido a primeiros deste mes de novembro a unha señora de 65 anos, a que lle arrebataron o bolso en plena rúa, no que portaba as súas pertenzas, sufrindo lesións de diversa índole polas que tivo que ser atendida polos servizos sanitarios. Os 2 detidos xa pasaron a disposición do xulgado de instrución de Garda de Ribeira, que decretou o ingreso en prisión para un deles e liberdade con cargos para o outro.